Eu non esculco nada. Aquí din que o Monte da Esculca, e efectivamente se chama así porque dende aquí se tratábase de esculcar a ver si entraban navíos, navíos invasores, navíos de outros povos, como os normandos, os turcos, etc., que tan afamadamente agora sabemos que entraban e facían as súas racias aquí no Morrazo. Pois isto e máis podedes observalo connosco, Casenda do Moucho, se vindes o próximo domingo, día 25 de marzo, aquí, Casenda do Moucho, no Monte da Esculca.